Imos a cousas do corazón, pero do corazón galego, e ademais dun corazón inmenso como é o de Ana Quiro e todos os corazóns que se uniron con ela. Isto parece Anigar Tiburo, corazón. Non vai por aí a cousa, é simplemente... Tens que tumbarte un pouquinho, para ser como Anigar Tiburo tens que tumbarte. Como sabedes, Arzúa, a súa xente, as súas amigas, os seus amigos e un montón de xente máis se reuniron con ela, non? Sí, señor, moi feliz, radiante, emocionada estaba Ana Quiro neste homenaxe que lle rendiron os veciños da Arzúa, e ali tamén participaron, a esta homenaxe tamén participaron moitísima xente que acompañou ao longo da súa carreira, amigos de Ana Quiro. Vexan. No intren que nos enteramos de que Arzúa, a vila natal de Ana Quiro, ia lle rendir un homenaxe esta fin de semana a nosa queridísima artista, non dubidamos nin por un momento en formar parte deste especial e máis que merecido recoñecemento. Miña Galicia querida, eu non sei o que daría. Miña Galicia... Que significa na túa vida, Ana Quiro? Sempre tivo esa man tendida para outras artistas que empezaban, para outros compañeiros pois da comunicación, por exemplo, que sempre que nos achegábamos a ela en busca de unha entrevista, nunca decía que non. Eu cando teño unha dúbida, un problema, ela está aí para o que faga falta, non? O noso vivir do artista é o público, eu si podo estar moi orgullosa porque hai moitísima xente aquí. Hai máis de 30 anos que nos coñecemos. É a forma de decirlle o moito que lle deseamos que de unha vez que se poña ben e que estea feliz. Toñito, pero ti compartiste ese escenario con Ana Quiro algunha vez? Home, nunha actuación que pasou aos anales da historia. Unha perversión de Pimpinela. Pois ela decía, xa fai 2 anos un día que está na bodeja, xa fai 2 anos un día que non sale dela e tal. E José, que hostia que es, levántate de aí, nunha actuación estelar en Luar. Imagínate ti, cando nos anos de Ana Quiro, nun lugar como Castañeda, como ves Arzúa, decirlle a papá, papá, quero ser artista. Eso loitar, eso estar moi seguro do duende que levas dentro para darlle aos demais. E así foi toda a vida e así sigue sendo. Agradecido de que me haxan invitado porque para min Ana significa moito. Dama da canción, dama da televisión e dama de Galicia. Pero recordas o primeiro día que ti ves a Ana Quiro? Foi a primeira vez que ela veu a ver na Suiza, eu tiña 5 anos. Na emigración hai Deus e Ana Quiro. Ana, digamos que é quen me introduciu a literatura galega porque foi quen me introduciu en Rosalía a través das súas cancións. Defíname nunha palabra a Ana Quiro. Unha loitadora. Mahatma Quiro, alma grande. Unha muller completa. Alegría, boa persoa. A máis grande. Ana Quiro está entrando no multiusos agora mesmo, xa baixou do coche e nós queremos agasallala cun pequeno detalle de parte do equipo de Acompáñenos. Encantadísima de verte, traemos un pequeno detalliño. Moitísimas gracias, de verdade. Como estás? Non podo falar. Estás guapísima. Estou emocionada, moi emocionada. Cando os meus avós me levaron un concerto teu cando era moi pequeniña, eu quedei alucinada porque a versión da saia da Carolina non era Bailaches Carolina, era Bailaches Ana Quiro. Bailei, sí señor, un bico piñeiro e felicidades porque xa sabemos que esta fin de semana foi un día especial para ti. Non hai que decir máis. Moitas gracias a ti, Ana, e que disfrutes da tua homenaxe. A todo o equipo, gracias.